De 2013, hai xusto 11 anos, un barco, un petroleiro chamado Prestige, afundía a 234 kilómetros das nosas costas. Milleiros de cidadáns botáronse ás rúas nas seguintes xornadas. Ese señor é o presidente da Diputación da provincia da Coruña. Está aquí, ainda ten a cara, non teñen nin medios, non temos nin contenedores, non temos nada, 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 nada. Están agora traendo roupa de Ajuas, ainda está por aquí de paseo. Que me toque, que tiene ningún dese. Como que tranquilo, que voy a ver, hostia. Vamos a ruido. Tranquilo, merda. No, la gente está un poco desesperada, hombre, que... ¿Dónde está Barbarita? Pois ese era o Alalá das Mariñas de Uxía Senlle naquela multitudinaria manifestación en Santiago de Compostela 1 de decembro de 2002 con máis de 250.000 galegos e galegas ateigando as rúas de Compostela. No programa de hoxe vamos a ter con nós a dous representantes da plataforma Nunca Máis. Antes de pasar a presentárbolo, está hoxe con nós durante todo o programa Xurxo Salgado, director de Galicia Confidencial. Moi boas noites, Xurxo. Boas noites, Aureli. E tamén está con nós Beti Vázquez, xornalista en Sermos Galiza, por vez primeira aquí no debate. Hola, que tal? Benvida, Beti. Obrigada. E moi boa noite. E a miña dereita está Xaquín Rubido, portavoz, actual portavoz da plataforma Nunca Máis, e Rafa Vilar, tamén protagonista naquela altura no ano 2002. Moi boa noite os dous. Boa noite. E benvidos. Moitas gracias. Bueno, a mí gustaríame comezar facendo un pouco un análise retrospectiva, índonos un poquinho cara atrás. Comentaba agora mesmo na presentación que son 11 anos xa os que pasaron do afundimento do Prestige. Que supuxo Nunca Máis para a sociedade galega ese estoupido de mobilización, de carraxe, ante unha situación como a do Prestige? Que supuxo para a sociedade galega? Como, botando a vista atrás, como vedes vos? Bueno, supuxo, eu creo que unha canalización de indignación e de a carraxe que tiñamos todos e todas diante dunha situación donde estábamos desamparados, ¿no? Donde o goberno non existía e donde o chapapote estaba chegando ás praias, aos cons, estaba enchendo todo de chapapote, ¿no? E non había nada, ¿no? O goberno non actuaba e eu creo que eso foi o que provocou que nos uníramos todos, ¿no? De feito, en esas datas que ti estabas inicialmente presentando o programa, moitos de nós pues estábamos movidas en cada sitio, ¿no? Eu en concreto estaba pechado no Concello da Illa de Arousa, exixindo máis medios. O que quero decir é que Nunca Máis foi quen de artellar toda esa sociedade civil que se estaba movilizando e de darlle un horizonte que lle dimos entre todos e entre todas, ¿no?
Como foi ese proceso, Rafa? Sí, bueno, a ver, nunca máis foi tamén unha lección de dignidade, non? Frente á indignidade que nos daban os gobernantes, pois aí de pronto o povo sai ás rúas, o povo empeza a iniciar unha protesta social que demandaba, por unha parte, solucións e demandaba tamén responsabilidades, non? Claro, é certo que houve unha parte que foi autoorganización de xente que saíu espontaneamente, pero tamén detrás houve un traballo, efectivamente, decía o Xocas, non? Aquí xa moitos viñamos traballando socialmente en diferentes ámbitos, pois levantando protestas, dando respostas a diferentes situacións, e digamos nunca máis, ou ese movemento acabou sendo o catalizador de todas unhas loitas sociais que había abertas. Non había demasiados meses tampouco que houbera unha loita importante estudantil en Galiza, frente a Lou, é dicir, en Galiza, comparativamente ao Estado, foi dos sitios en que máis evolución contra Lou, houbera folgas xerais, é dicir, que había tamén certa efervescencia na sociedade. Eran loitas, evidentemente, que non tiñan unha articulación común e a través de nunca máis, e por unha cuestión como era unha catástrofe medioambiental, acabouse articulando un gran movimento social que nos desbordou, eu digo isto máis, creo que en plano moi positivo, que nos desbordou a todos, desbordou as organizacións, desbordou incluso outros movimentos preexistentes. Falaba agora de responsabilidades, non? Eu lembro o Prestixe nunca máis, hai 11 anos, pois con 14, 15 anos, pero sí que o lembro como un factor politizador, non? Polo menos para min, penso que para a xente da miña xeración, do meu instituto, a xente que estaba comigo, non? Falaba desde responsabilidades, conseguironse objetivos, aqueles objetivos da plataforma Nunca Máis. Un dos objetivos era pedir responsabilidades. Bueno, eu creo que responsabilidades conseguironse en parte, non satisfactoriamente para o conxunto da ciudadanía e, por suposto, para a plataforma ciudadana, pero non podemos dicir que non se conseguiron parte das responsabilidades. Que quero dicir? Que conseguir as responsabilidades, en parte, en moito que ver con que as sociedades sexamos quen de obrigar aos poderosos a que asuman as súas responsabilidades, porque está claro que eles de por sí non van a asumir as responsabilidades. Entón, en ese proceso onde a sociedade vai empurrando, ¿no? Pois sí, bueno, lóxicamente, bueno, un custe político para o Partido Popular nas eleccións seguintes, eso pois, é un xeito de asumir, non digo que satisfactoriamente. Sería como unha das consecuencias, digamos. Sería unha consecuencia, pero lóxicamente, sin quererlo, sin eles estar ponendo en riba da mesa ninguna disculpa, ni ninguna autocrítica, que dúbida cabe que a sociedade empurrounos, no sentido de que tiveron que asumir ese custe político. Satisfactoriamente non, porque bueno, a sentenza é a que é, claro. ¿No? E a sociedade galega, de feito, a sentenza ten unha virtualidade que pon de novo en riba da mesa todo o tema das responsabilidades do Prestixe. A indignación que existe ten que ver con eso, non? Sí, perdón. Sí, Xurxo. No, eu... obviamente estamos falando de dignidade, para mí foi a máis grande lección de dignidade que nunca vi na miña vida, e sobre todo por un pobo que sempre estamos vendonos no espello de outros, e sen embargo foi aquí, foi o pobo galego, sin ningún medio, saliu á rúa, organizouse e fixolle fronte a todo un aparato do Estado que era absolutamente insulso, non funcionaba. Pero 11 anos despois, en que aprendimos daquilo? Non sei, eu... Aí son un poquinho máis pesimista e un poquinho, non sei se dicirlo, máis reacio, porque, dicir, outro día, sí, é certo que saliu bastante xente á rúa, pero en comparación con aquelas 200.000 persoas, a maior manifestación que houve na historia de Galicia, isto a que ven? É dicir, ven a que o goberno, en parte, conseguiu o que quixo, o sea, en parte digo, porque foi dormir absolutamente todo o proceso, que non haxa indemnizacións por ningún tipo, de ningún tipo, nin por ningún lado, e segundo punto, que era moi importante, que era responsabilidades políticas. En esta catástrofe hubo moitas responsabilidades políticas que aínda están por dirimir, e non se van a dirimir, obviamente. Entón, eu creo que aquí, neste proceso, pagaron xustos por pecados, é dicir, o goberno, digamos, fixo a vista gorda con que non haxa indemnizacións, aínda que agora vaya pola porta de atrás a pedilas, porque para evitar que se fixera, ou decir, se fixera un suspenso a todo o que foi aquela xestión do Prestixe. E lembremos unha cuestión, o sea, poder político está sempre moi vinculado ao poder xurídico neste país, ao poder judicial.
Lembremos que daquela altura el famoso ilitros de plastilina era o vicepresidente, hoxe presidente da, e moitos dos cargos que naquela altura xestionaron o prestixe están hoxe no goberno actual de España e no goberno de Galicia. Que un tribunal dictaminara que errores digamos, no organigrama político desa catástrofe sería poñer en dúbida todo o goberno actual. Por iso creo que hubo unha convivencia clara nesta sentenza para evitar, digamos, daños colaterais, non? Eso eu estou convencido, porque senón non... E despois hai outra cuestión que é a social, e perdonade, aquel froito, aquela indignación que saliu aquel a partir dos 13, 14, 15, que estalou despois a finais de ano do ano 2003, 2002, continuou no 2003 con outra manifestación Madrid multitudinaria, foise apagando en parte, eu creo que, primeiro, por efecto político, é dicir, aquí hubo un factor moi importante, que foron os medios de comunicación, e o poder político daquela altura, o goberno, digamos, que intentou controlar a través do famoso Plan Galicia, con millóns e millóns de pesetas, de euros da altura, que fixo dormir absolutamente todo o que era unha catástrofe, non? E logo por cuestións políticas que, bueno, ahora analizaremos. Sí, a ver, é que un movimento social como nunca máis enfrentábase a algo moi poderoso, que era todo un Estado e todo un aparello de Estado que se poñía a funcionar para que efectivamente isto pasase sen pena nin gloria. E ainda así houve, eu creo que unha resposta social moi importante, houve, creo que unha toma de conciencia tamén grande no conxunto da sociedade galega, e houve xeracións de mozos e mozas que empezaron a asumir certa conciencia, se xa en clave ecologista, se xa en clave de conciencia nacional a partir dese momento. Por tanto, creo que deu moitos froitos. Evidentemente, a cuestión das responsabilidades, digamos que se escapaba o propio movimento en sí, porque iso dirimíase, por unha parte, en instancias judiciais, e como decides aquí, pois evidentemente aquí a separación de poderes é algo que está en entredito, máis nesta democracia a baixa intensidade, pois máis peor que nunca, pero certo que algunha responsabilidade pagaron, é certo que tiveron que dar pasos, aínda que fosen pequenos, que tiñan que ver con maior seguridade marítima, con maior protección do litoral, etc. Digamos que houve pequenos pasos que se viron obrigados a dar que se non existira nunca máis, ou un movimento que canalizara a protesta social, pois seguramente non darían, é dicir, o poder, pois os poderosos estaban cómodos, os gobernantes non, é dicir, iban de caza tranquilamente, tuveron desde logo que sí asumir cuestións que de outra maneira non asumirían. Falo, xa digo, de poñer medios, de poñer materiais, pois, nun momento que foi crítico, auténtica catástrofe. Xaquín. Sí, houve unha resposta de país, eu creo que é un feito moi importante, non? Unha resposta de país, unha resposta transversal da sociedade, a mín pareceme que ese é outro aspecto a sinalar. A movilización de Nunca Máis foron singulares nese eido, porque Nunca Máis visualizou unha sociedade galega plural que se organizaba, que se autoorganizaba, por tanto, isto é unha clave importantísima, e que éramos quen de facerlle fronte, como decía Rafa, a un Estado moi poderoso, ¿no? Vivimos un Estado que, bueno, que a continuación do franquismo vai xa outro formato, ¿no? Entón, ten moitos fíos, ten moitos recursos, e a min pareceme que o que fixemos pareceme que deixa un pouso na sociedade galega que va a posibilitar que podamos ir avanzando en tomar nas nosas mans esa dignidade, ¿no? O exemplo para o futuro. Efectivamente. Betty. Eu quería ir un poquinho máis alá dunha idea que puxaste arriba da mesa, esa non existencia da separación de poderes, non? Para min a sentenza ven a deixar claro que non só que non existe, sino que somos a xustiza unha sorte de apéndice do Estado español neste caso. Non só unha sentenza política porque non había responsables políticos sentados no banco das acusadas, senón tamén porque se chega a xustificar as decisións tomadas por o poder político español e a empregar verbos cunha carga valorativa importante que resulta rechamante no caso dunha sentenza judicial, como é que sorprende que este imputado López Sors, non o único alto cargo que estaba ali imputado. E despois, como desviando a responsabilidade cara
a unha cuarta pata, que sería a clasificadora, que curiosamente non estaba imputada porque o Estado non quixo. Entón, quería trasladarvos a pregunta de si, após todas esas movilizacións das que falades e esa carraxe que se trasladou ás rúas, si as galegas merecemos unha sentenza que presenta o Estado español como víctima, nada menos textualmente na propia sentenza. Non? Imos ver, a sentencia é indigna. De feito, nos estamos facendo un chamamento a que a sociedade galega non acate esa sentenza. É unha sentenza que nin responde á verdade dos feitos, nin responde o que podía agardar a sociedade galega do que tiña que ser pois unha resposta penal, xudicial, a unha catástrofe medioambiental que tiña culpables, tiña responsables, e aí están todos exonerados de culpa, non? Entón, nese sentido, non sei que facemos un chamamento a ese non acatamento, porque é unha sentenza pois, totalmente inxusta, xa digo. A partir de aí, pois, é importante que se reaccione, que a xente pois, tamén canalice a indignación que está existindo, nos estamos apercibindo todos estes días, e fundamentalmente que, vamos, é fundamental que a xente saia á rúa e se exprese. Non? Esa sentenza, ademais, ten unha particularidade, e é que, digámoslo así, abre a distancia, ou sea, abre a fenda que existe entre o poder do Estado e a ciudadanía, non? Esa fenda ábrese con esa sentenza, paradoxicamente, non? O sea, é unha sentenza que é moi insusta, que nos distancia máis aos conxunto dos galegos e as galegas do poder, e que, ademais, provoca que todas as responsabilidades que tiveron no seu día volvan a estar en riba da mesa. Provoca que na sociedade galega exista hoxe unha carraxe, unha indignación, que se houbera outra sentenza igual, eso, digámoslo así, suavizaba, non? E a sentenza ten esa virtualidade que, por eso, Feijó ten o problema político de que ten a necesidade de recurrir. Ten ese problema político porque Feijó dase de conta de que a indignación que existe na sociedade galega vai situar de novo, 11 anos despois, todas as responsabilidades de toda a xestión tan infumable e tan incompetente que realizaron en riba da mesa, diante de todos os galegos e galegas, 11 anos despois, sin que eles quixeran. E iso é algo que provoca a sentenza. Sí, pero, certo, en parte, pero, insisto, o que recurre Feijó é que non lle deron pasta, non lle deron dinheiro. Por suposto. É dicir, non recurre nada máis. Entón, sí, semella, dá a impresión de que recurre unha sentencia e que polo feito de recurrirla xa está eximido de culpa, non. Hai un feito moi importante que queda sen dirimir, insisto, responsabilidades políticas. É dicir, socialmente, sí, o que vou a pedir é que nos paguen. Logo xa se verá se pagan ou non, porque esa é outra cuestión. Claro, as miñas cuestións son que recurrido ten ese recurso, primeiro. Segundo, falades un tema que eu aí, perdona, pero non estou de acordo con vos. É dicir, eu, hoxe en día, se hai unha catástrofe tal como aconteceu hai 11 anos, eu penso que ocurrira o mesmo ou case o mesmo. E se o barco está en fronte a Muxía, a ver onde o leva, non o leva, porque o tema do porto refuxo está sin resolver. É dicir, o tema dos buques anticontaminacións que tanto prometeron, non hai nada. Barreiras, igual hai unhas poucas máis. E pouco máis. Quer dizer, que eu creo que a día de hoxe, e depois co agravante de que todas as petroleiras chafalladas do mundo que andan por aí andando saben que se veñen a Galicia e teñen un desastre, non van a pagar. É dicir, esa é a miña pregunta. É dicir, realmente está Galicia protexida doutra catástrofe como aconteceu hai 11 anos? No, a resposta obvia é non. De feito, nos temos enunciado algunha vez que comezara a conta atrás para unha nova catástrofe, para un novo prestir, non? Pero é certo que sí, en determinada... Como estadísticamente toca nesta década. Bueno, non sei se toca nesta década, pero é certo que sí, estamos preparados, e máis alá que non circulen buques monocasco, que son máis ou menos si se conseguiu, porque viña dos paquetes ERICA europeos e tal, é certo que foron moi poucos os avances. Falabas do buque anticontaminación, aquí existiu. Hoxe está de buque flotante para trasvase de gasolina, claro, de fuel, claro, sí, tal, sí, sí. No porto de Ferrol, vamos, claro. Na ría de Ferrol, é dicir, claro. Que isto é un desastre, non? Pero decía Xocas, eu creo que isto é importante, que despois de 11 anos, sí,
a sociedade, ou polo menos unha parte máis consciente, si está volvendo a sinalar os responsables. Cando eles pensaran que desto se salvaran, que saíran de rositas, aquí estamos volvendo a sinalar co dedo. Non? E isto sí que é importante, e están incómodos. E o recurso de Feijóo e os movimentos que está tendo o Estado nestes momentos vai máis por aí, é dicir, están un pouco no teatrillo, este de escapar unha sentencia. Eles estaban encantados o día que se dictou a sentenza. Nos estábamos ali e vimos valoracións do primeiro día. Eu vi che cara de preocupados. Non, non, eles estaban realmente encantados con esta sentencia. En efecto, as primeiras reaccións, se vos lembrades... As primeiras reaccións eran en positivo, valoraban positivamente unha sentencia. Joder, sí, sí, está publicado. Bordaban. Sí, sí, por fora. Sí, estaban, que, o sea, de satisfacción, sí, sí. De... Non é só que acataban, é que acataban gustosamente. Claro, ¿no? Cando nos estábamos saindo dai, porque nos estivamos presentes ali na lectura da sentencia, claro, bueno, pues, pero... subíamos polas paredes. Unha preguntinha. Sí. Vos estabades personados na, sí, na causa, sí, con sí, abogado. Sí, onde está tón... popular. Claro. Vista sentencia, unha sentencia sen responsables, onde está... na instrucción se cadra e onde había que ter actuado, onde aí se podía imputar máis xente. Vamos a ver, o proceso nace eivado. Por que nace xa nace eivado na propia instrucción, claro, ¿no? Digamos. Porque, claro, es que hai que ter en conta que é un tema de tal complexidade, de tal volumen, que precisaría bastantes máis medios materiais e humanos. ¿No? Esto vai ao xulgado de Corcubión, e polo xulgado de Corcubión pasan varios suíces, que non dan conta do recado. E por que pasan 4 ou 5? Pois porque non hai vontade do Estado de que isto teña unha instrucción como é debido, con medios... Vamos, que é unha patata quente para os suíces. E non, e que o Estado, insisto, o Estado, dado o caso do que se trataba, podría adicar medios, insisto, materiais humanos, para facer que a instrucción non se dilatara tanto no tempo e fora máis eficaz. Isto non se produciu, e non se produciu porque había unha vontade política de que esta instrucción, primeiro, se anonsara no tempo, porque había que anonsara no tempo para que a presión social, digámoslo así, sí, se fora diluindo, e segundo, porque canto peor, mellor para eles. Eles querían sair de rositas do tema, ¿no? Uh-huh. Entón, ese foi unha das cousas. Logo, a propia Fiscalía do Estado, en ese proceso, desimputa a clasificadora ABS, co cual, en contra de Nunca Máis, que é a única parte que radicalmente se opón a esa desimputación da clasificadora. Uh-huh. Por tanto, estamos diante dun proceso judicial que pon todas as pedras no camiño para que estemos cunha sentenza como a que estamos. Uh-huh. Betty. Si naquel momento a intención do goberno galego, do goberno español, era sair de Rosiñas e efectivamente conseguiron, non? Sería importante recalcar cal é o recorrido que vai ter o recurso, non? Porque se naquel momento non se reclamaron responsabilidades políticas, non se poden reclamar agora, ou as imputacións son as que son. Iso por un lado, e por outro lado, acho que Nunca Máis intentou sentar no banco das acusadas a clasificadora. Quería saber cales son os argumentos que se deron para que finalmente non se sentase. Bueno, os argumentos polo miúdo do fiscal do Estado os descoñezo, os argumentos legais. O que si coñezo é o feito en sí, ¿no? En calquera caso, o que si está claro é que ese proceso judicial é un proceso que había unha vontade política de que fora así. Eso que quero subliñar. E, sobre todo, que esta sentenza está conectada con ese proceso. Eu creo que a propia sentenza recoñece que a representación judicial, a representación dos abogados de Nunca Máis colaborou en, digámoslo así, en esclarecer moitos dos aspectos que estaban sin esclarecer na propia instrucción e que gracias ao labor dos abogados de Nunca Máis, pois isto pudo facerse e iso está escrito tamén na sentenza, o sea que hai un recoñecemento ao labor de Nunca Máis en todo o proceso judicial. Ahora, insisto, o proceso nace eivado e un pouco é un peixe que se morde a cola, se xa pecha o ciclo unha sentenza infumable. Mirando un poquinho para adiante, unha das cuestións se apuntaba a Xurxo. No caso de que volva a acontecer unha traxedia de similares características, que vai acontecer neste país? Ou que medidas deberían de tomar? E en segundo lugar, que vai desfacer desde a plataforma, agora a sentenza recurrível, o Estado se anunciou que recurre, entón, que camiño legal queda? No tema dos medios, decía Xurxo, bueno, eu matizo,
vamos a ver, as movilizacións sociais tamén tiveron unha repercusión nos medios. O sea, esa, hai que tener en conta que cando acontece o a catástrofe do Prestige, bueno, o accidente, porque sí, o catástrofe claro, foi obra do goberno. Se non falas de foi dous meses, tres meses con informacións intensas. Pero insisto, además está estudiado. O sea, famosa Consello de Ministros na Coruña, se aproba o Plan Galicia, a partir de aí analizada a prensa do aquel entón. Bueno, algunha xa, xa era proclive, pero digamos, a principal, digamos, o principal medio de comunicación na altura... Bueno, pues, sí, aquí cando, moitas veces falase de la voz sin nomeala, entón digo eu la voz, porque senón, sí, a veces non se enteran de que falamos. Dicilo, pero esa, no, a ver, la voz de Galicia, pero non solo la voz, eu insisto, Faro de Vigo, que é o segundo, o sea, y despois outros que, bueno, xa non o Correo, porque o Correo xa a liña era que é, pero El Progreso, La Región, es decir, todos, hubo un xiro brutal, e non só incluso incluso nos medios de ámbito estatal, es decir, que podían estar na altura críticos, como podía ser El Mundo, tamén, es decir, aí, por eso insisto, que para min, a partir dese Consello de Ministros, da, non sei como calificar a labor de daquel comisario que truxeron pa aquí, e despois, outra cuestión é como foron calando a xente con migallas. Vamos a ver, é que hai unha conexión entre o Plan Galicia e toda esa parafernalia económico-mediática co problema de agora da sentencia que deixa desamparada a Galiza no terreo dos cartos, non? E a posición de Feijó, hai unha conexión. O sea, Feijó que Franco pretende cubrir, o Franco, digamos, económico, pretende, sobre todo, que sexa simbólico, pretende que dun xeito simbólico se lle recoñeza un papel como, digámoslo así, defensor dos intereses económicos dos galegos e as galegas, un valedor. Entón, quer cubrir ese flanco. Para que? Pois para intentar acalar a indignación social que existe, igual que o Plan Galicia intentou acalar a toda esa indignación que existía daquela. Pero insisto no que decía antes, hai máis medios agora que no 2002, e iso é gracias á sociedade galega. E hai que felicitar a todos os galegos e galegas que se movilizaron con nunca máis, porque gracias a esas movilizacións, hoxe hai máis medios. Outra cosa é que a pregunta que Aurelio fai é unha pregunta de máis longo percorrido. Se xa, hai máis medios, pero que máis? Claro, que máis? Como actuarían? Con que criterios? Están xestionados públicamente ou se foron a mans privadas? Ou se a Seguridade Marítima está prácticamente privatizada, con todos os criterios que o neoliberalismo pon en riba da mesa, ou se a maior eficacia, menor custe, por tanto, reducción de man de obra, poucas circulacións de refresco, todo iso afecta a Seguridade Marítima. En todos os eidos que queiras. Podes coller os centros de control radiomarítima, contratados con Abertis Telecom, por 42 millóns e medio de euros, con todas as estacións costeiras correspondentes, que se xestionan desde Madrid. Por tanto, un mariñeiro que fale en galego e que teña un incidente, vai ter que falar con unha operadora de Madrid que fala en castelán, que ao mellor non entende. Todos os helicópteros con outra empresa privada, INAER. Entón está todo privatizado está, agora. Está, os servizos están... podemos decir que a maioría está privatizada. Logo, a Xunta, no verán pasado, no ano pasado, sacou o tema de cobrar polos servicios de socorro. ¿No? Por tanto, se ti tes unha incidencia no mar, pues, ainda por riba, vas ter que pagar. O cual que vai provocar? Que a xente tarde en anunciar esa incidencia, intente resolver o problema do outro xeito, por tanto, a Seguridade Marítima, agora é peor en ese eido. Por que? Porque está todo privatizado. E para além disso está o plan de contingencias, algo así se chama, de 2012, non? Que segue sin fixar porto refugio e que sigue permitindo que as decisións que son estritamente técnicas as sigan tomando cargos políticos. Non? Sí, o Cangal, ese que citas ti, provoca eso. Pero, bueno, é o mesmo caso da Dirección Xeral da Marina Mercante, o que é responsable na actualidade do salvamento marítimo, en última instancia, é un cargo político. É o Director Xeral da Marina Mercante, sustituto de López Sors.
que vai poder tomar unha decisión política como a que tomou López Sors, ordeado por Álvarez Cascos e o señor dos Ilillos, ¿no? E Alonso Álvaro, o buque da costa. Quero dicir, e eso contradice as directivas europeas, en concreto a directiva que regula que esa persoa debe ser unha persoa independente e con profesionalidade, con experiencia técnica, ¿no? Por tanto, tanto na Xunta como no Estado, na Xunta a persoa responsable sería a conselleira do mar e no Estado o director será da Mariña Mercante. Estamos no mesmo escenario. O sea, no escenario de que os políticos poden decidir verdadeiras barbaridades. Por iso eu insisto na miña pregunta, que movilizacións, miles de persoas na rúa... Desgraciadamente creo que non ten respostas, ou ten esta. Claro, e volvería a pasar o mesmo, e que pasaría? O sea, o mesmo. Pues, o nivel de incompetencia é similar ao que existía. Os protocolos, a maneira de actuar, eu creo que non sería demasiado diferente. Si acaso terían a prevención de que se empeza a haber algo de movilización desde o primeiro día, pois se cadra non esperan ao sexto día, como pasou nesta, que estuvo o barco seis días, hoxe era 19 de novembro, pois hoxe afundíase un barco, sí. Pero levaba desde o día 13 de un lado para outro, de norte a sur, del este para, casi 500 kilómetros para oeste, non? É dicir, eu creo que algunha decisión máis rápido tomarían ora, serían seguramente incorrectamente pues, auxiliados técnicamente nesa toma de decisión. Eu creo que sí que habría problemas. É certo que o risco está aí, 40.000 buques con mercadorías perigosas, ou, bueno, 40.000 buques, sí, con mercadorías perigosas pasan por aí por diante. Para rematar, Rafa, Xaquín, cal é o seguinte paso de Nunca Máis? Eu penso que a nosa función sigue sendo a mesma. Intentar canalizar esa indignación, esa carrase que ten a sociedade galega. Intentar canalizarla contra esta sentenza no sentido de non acatala. E intentar canalizarla para sinalar aos verdadeiros responsables da catástrofe do Prestige e da próxima catástrofe. Porque, como decíades antes, pues bueno, históricamente nos toca, ¿no? E hai que ter en conta que polo dispositivo de separación de tráfico de Fisterra pasan milleiros de buques que non cumplen as normativas da Unión Europea porque non van con destino, non van con destino a Europa. O sea, cumplen as normativas da Unión Europea os que veñen a portos europeos, sí. Pero por aí pasa todo Dios. Quero decir que o problema que temos, o noso tendón de Aquiles, é o dispositivo de separación de tráfico de Fisterra e o volumen de buques que pasan en malas condicións. E contra iso non hai medios. Por tanto, a única defensa diante deso é unha sociedade galega, activa, non pasiva, que actúe, que se coordine, que pero se organiza... Vos crees que está activa? O sea, vamos que, a ver. Vos crees que está activa como... hoxe o momento Nunca Máis a nivel social, crees que ten forza como para movilizar a moita xente para facer cambiar... conciencias, esa é a miña pregunta. Vamos a ver. Breve, que temos que rematar. Non se pode decir que de un día para outro se pode cambiar as cousas que levan tantos anos consolidadas. Eu creo que o desprestixo do Estado cada vez é maior, eu creo que esa andaina é unha andaina longa e na que todos e todas podemos poñer o noso grao de area. E as cousas non son lineais, o sea, hai baixadas e subidas. Eu creo que é función de todos nós seguir ese camiño e animar a sociedade galega a movilizarse, a berrar na rúa Nunca Máis e a seguir presionando o goberno e sinalando os culpables. Pois con esa reflexión vámonos a deixar, porque aquí o tempo é fundamental. Xaquín, Rafa, moito obrigado por estar aquí, moita forza e esperemos ter boas novas e non sempre malas cando falamos deste tema. Moi ben, pois gracias a vos. Gracias. Bueno, pois agora imos cunha das seccións habituais deste programa. Esta semana estivo con nós Sara Torreiro e este comentario. Cando saiu a sentenza do Prestige, experimentei unha enorme contradicción mental. Por unha banda, todos os feitos me indicaban que o Prestige non existira, que fora un pesadelo, que non houbo chapapote, que ninguén falou de fuel solidificándose no Atlántico, que tampouco falou ninguén de bombardear un barco e que os pequenos ilillos non existiran. Ou, polo menos, iso é o que eu debería pensar a raíz do que dictou a xustiza, que o Prestige non existira. Porén,
ao mesmo tempo experimentei outro recordo, e foi o de visitar Muxía o día seguinte da chegada da primeira marea negra. Eu era bastante cativa, e as imaxes que se me amorean son moitas, pero máis que a imaxe de ver Muxía como un gran océano de asfalto, o que máis se me quedou grabado foi o cheiro. Non fun capaz de desterrar nunca ese cheiro do nariz. O cheiro de chapapote ou de piche, como lle chaman nos povos da costa. Tampouco agora, 11 anos despois. E ese cheiro colisionou frontalmente co que ditou a sentencia. Co paso do tempo, pode parecernos que o Prestige se afundiu dun día para outro. Pero o Prestige estivo 10 días dando voltas pola costa adiante. Hai uns días, Victoriano Urgorri, catedrático de Zooloxía da USC, afirmaba que toda a comunidade científica galega concordaba en que afastar o barco fora a peor decisión que puidera terse tomado. Bueno, evidentemente, se a idea era a gran xesta épica de bombardear o buque, entón, claro, canto máis lonxe, mellor. En estes últimos días, logo da sentenza, houbo a quen se lle encheu a boca. Os que quixeron facer un xuízo político co Prestige, perderon, dixo o señor Louzán. É unha pena que a Louzán, dende a súa poltrona da deputación, non se lle ocorrera que co Prestige non perdeu ninguén, porque en realidade perdemos todos. E sobre a sentenza, pois tampouco hai moito que arar, pero porque os principais imputados, ou os que deberían estar imputados, nin sequera sentaron no banquillo. Iso sí, puiden atopar algunha expresión como mínimo curiosa. O xuiz Juan Luis Pía afirmou ao Lela que a administración non provocou, senón que xestionou con profesionalidade e adecuación o sinistro. Home, obviamente quero pensar que a administración non provocou accidente. Sobre a profesionalidade e a adecuación, volvo recalcar a cifra de 10 días. E o que sí probablemente provocou a administración mareando o barco pola costa adiante foi o naufraxo. Ou seja, que en último termo, sí, seguramente a administración provocou o Prestige. Aínda que, sen dúbida, o mellor parágrafo da sentenza é: ao parecer, os efectos dos hidrocarburos sobre os ecosistemas das costas expostas ao mar son de curta duración e a flora e a fauna volven a colonizalas rapidamente. Costas expostas ao mar. Non sabía que houbera costas expostas á terra. En canto á vacilante partícula, ao parecer, invalida todo o posterior, xurídica e, sobre todo, cientificamente. Ao parecer, o chapapote tamén se iba a convertir en adoquins, e xa ven vostedes o que pasou. Con todo, podería ser optimista e pensar que logo destes 11 anos aprendemos moito. Pero que a estas alturas, e repito, 11 anos despois, a Xunta nin sequera ten competencias en seguridade marítima, nin as normativas, nin as de execución, que serían as que incluirían o control e a inspección dos barcos. Tampouco parece que haxa vistas a que as penas de delitos ecolóxicos se endurezan. Pero é que xa saben, o Prestige non existiu. Ou, como moito, son a mente do fanatismo da oposición, como dixo hoxe o señor Aznar. O Prestige foi outro invento da esquerda. Seguramente, hoxe, a estas alturas, o Prestige sería ETA. Como moitísimo, o Prestige foi 238 folios de sentenza. E condenado o mar. E tamén o barco, a 50 anos, é un día de cárcere, por ser unha chatarra flotante e ocorreselle romper no medio dun temporal con esa carga dentro e preto da costa galega exposta ao mar. Pois esa era a reflexión de Sara Torreiro a respecto do que foi a catástrofe de Prestige. Xurxo, Beti, alguna opinión, reflexión, comentario? Home, coincido moito co que di, máis en primeira persoa, porque eu vivín aquilo en primeira persoa, desde o primeiro día, lembro a secuencia de o que foi o accidente, como se deu nos medios, un buque ten problemas, pois, non sei se eran 30 millas de Fisterra, tal, e de a partir de aí todo como foi a secuencia, peligro de afundimento, sustancias peligrosas, tal, e despois todo o que pasou. Además, eu impliquei-me moito no que fora toda a loita nunca máis, e a verdade é que, falábamos aquí onte, non? Antes, non? Que 11 anos despois, eu, de todo aquilo que fixemos, que loitamos, que, sí, obviamente, quedan moitos pousos, pero, é dicir, date a sensación de ser de moita rabia.
porque por todo o que pasa, non? É dicir, unha sentencia que non di nada, que deixa a todos libres e que nos toma como parvos, esa así non pode ser, non? Esa é a miña opinión. Meti. É difícil non concordar co que di Sara, non? De feito, ela fala ao principio de que lle parece unha sorte de soño, que espertou dun soño coa sentenza. Se non houbera 1.600 km de costa, documentación gráfica de que estaban negros, e se non houbera ainda 10.000 toneladas de chapapote almacenado en Sogarisa, pois, en as mozas, ou mellor habería alguén que diría que o Prestige non existiu. Mas eu vou levarlle a Sara a contraria nunha cousiña, ela di que perdemos todos. Eu non estou de acordo, houve alguén que gañou o Estado español. Era bo que as galegas despertáramos e nos fosemos quitando ese xugo que nos mantenga amarrados a unha España que nos arruina, independentemente de cal sexa a manifestación desa arruina, non? Uh-huh. Bueno, pois pues a ver se temos boas novas neste ámbito, como dicía antes a Xaquín e a Rafa. Bueno, agora vamos dar paso xa a terceira parte do programa. Está con nosa Rafael Cuíña. Boa noite. Moi boa noite. Boa noite. Rafael Cuíña, militante de Compromiso por Galicia na actualidade. Uh-huh. Mas estiveche no Partido Popular de Galicia e eres fillo de Xosé Cuíña. Todos temos un pasado tormentoso. Este é o meu, non? A ver, ter pertenecido en ese momento ao Partido Popular de Galicia. Bueno, as circunstancias, en todo caso, sempre sí, son as, eran as que eran. Sempre son as que son, non? Bueno, hoxe queríamos recuperar, en parte, contigo, un dos aspectos, estes días está saindo bastante en prensa, que tivo que ver con esta crise do Prestige, non? Nomeadamente, pois, o que puido ser unha crise política. Uh-huh. Na altura, seu pai, Xosé Cuíña, conselleiro de Política Territorial, de Obras Públicas, era o delfín de Fraga, non? Supúñase que, ante unha retirada de Fraga, pois, el podía tomar a rienda. Sin embargo, era moito supoñor eso. Sin embargo, algo se torceu. Non, creo que non se torceu nada especialmente, eu creo que... Pero era delfín, non? Ou esa era a súa condición? Vamos a ver, eu creo que en política todo eso, a condición de golfiño é tanto relativa, non? Eu estou convencido que, por xente que falei posteriormente, meu pai tamén o sabía, digamos, determinados poderes fácticos en Madrid que nunca lleguen deixar que a ala máis galeguista do Partido Popular asumise o poder en Galicia, non? Entón, se non era por unha circunstancia, ia ser por outra, pero eu parto do convencemento de que Xosé Cuíña nunca sería o sucesor de Manuel Fraga, aínda que probablemente fose o seu sucesor natural, pero estamos falando de cousas diferentes, non? Uh-huh. Sin embargo, coa crise do Prestige, comeza aí a división no goberno galego. Como se xestionar esa crise? Levamos a crise desde Galicia ou asumimos que o goberno central, que daquela era o goberno tamén do Partido Popular, encabezado por Aznar, leve a crise? Ábrese aí un debate no seo do goberno galego. Eu creo que ese debate xa viña de antes, non? Porque evidentemente había dous bandos claramente enfrontados dentro do que era o que era o goberno galego. Eu falo desto porque vivi moi situarnos un pouco. Bueno, a mítica comparación entre o que eran as boinas e o que eran os birretes. Xente, pois, que, digamos, con moito máis interés en xestionar esta terra, respetando as nosas tradicións, a nosa cultura, e outro bando simplemente directamente dependente de Madrid, das políticas que diga Madrid, con amigos persoais de Mariano Rajoy aquí, con un pouco como correvediles do que podía pasar no goberno de Fraga, e eran dous bandos claramente enfrentados que coa crise do Prestige había un que quería levar as cousas dun xeito e outro radicalmente de outro, e aí pois acabou sendo esa gran crise que houve naquel mítico Consello da Xunta de principios de Nadal. Non? Uh-huh. E que aconteceu entón nese Consello? Que aconteceu? Bueno, consello... eu creo que a historia está escrita, pero con matices, non? Como ti ben dís, estes días nos medios de comunicación están me preguntando bastante e algún artigo escribín en sitios radicais como Galicia Confidencial, por exemplo, sobre isto, non? Bueno, o que ven a ser é que, evidentemente, había unha parte do goberno, cabezada en este caso por Xosé Cuíña, había máis conselleiros tamén, que pensaba que Madrid non que estaba... Que grupo sería, entón, Xosé Cuíña? Bueno, eu creo que, basicamente, Xosé Cuíña dice que non eran as persoas que máis estaban en contra, pero, bueno, eu creo que... Non, porque digo, pero que claramente o decía era Xosé Cuíña, non? Enfrontados uh-huh. directamente pois a xente como Enrique López Vegas e Xus Palmo ou Pilar Rojo, non?
Digamos que este grupo de conselleiros pues, pretendía incluso unirse a mítica manifestación de Nunca Máis porque consideraban que Galicia, que dentro do goberno central non se estaba atendendo ás demandas de Galicia, a necesidade da crise máis importante que tiña na historia de Galicia dende un punto de vista ecolóxico, dende un punto de vista social, dende un punto de vista económico, non? E que querían romper co goberno de Madrid por este motivo, non? Lóxicamente, o resto de grupo de conselleiros, eu sempre conto que contaba meu pai que había unha mítica frase dun conselleiro que se me permitís non vou decir quen foi, pero polos pasillos de San Caetano dicindo: "Estades tolos, queredes dar un golpe de estado." Pero quen pronunciou esa frase? É que prefiro non dicilo, pero digamos que forma parte dese goberno. Sí, digamos que tiña perilla en ese momento físicamente ese conselleiro: "Estades tolos, queredes dar un golpe de estado." E rapidamente informaron a Madrid de que Cuña e os seus pois que rebelábanse contra Madrid. Eso, claro, unha organización como o Partido Popular, eso non se perdona. Non? Sí, algún te pedía que realizaban actividades policiais, mellor, pero bueno. No son pasado, sí. Claro, que outro día un lincho no Correo Gallego, literalmente era: "Estades tolos, queredes dar un golpe de estado." Esa foi a frase polos corredores de San Caetano. Como que Xosé Cuña quería desplazar, aproveitando a crise, ao sector máis de Génova ou máis... Non desplazalo, non era unha liorta interna do goberno galego nese momento, sí, pero si romper con Madrid e que as decisións e o liderazgo de xestionar a catástrofe se fixese dende Compostela e non se fixese dende oficinas de despachos enmoquetados en Madrid de xente que nin sequera se presentou aquí a ver o estado das nosas costas. Entendo, ¿no?, que o seu interlocutor era alguén cercano a Romai Becaría ou a Mariano Rajoy. Pois, evidentemente, os dous, porque eu tamén contei nese artigo como, bueno, Fraga, pois, dixo que sí a determinados cambios no goberno galego en aquel momento. Podo dicir que a miña familia, se queres conto isto... Sí, ahora entramos. Sí, como ti me digas. Sí, como no, que a miña familia estaba incluso avisada para o acto de toma de posesión de Xosé Cuña como vicepresidente da Xunta e consellero de Medio Ambiente para xestionar a catástrofe do Prestige. Podo dicir que había outra xente como Emilio García Gallego, que era o seu número 2 na consellería, que iba a ser consellero de Obras Públicas, ou, por exemplo, o doutor de Compostela Javier Pasín, que iba a ser consellero de Sanidade, de unha remodelación a fondo do goberno galego, pero casualmente ese sábado chegaron Romai Becaría, Monseñor Romai Becaría, e o actual presidente do goberno español, Mariano Rajoy, en unha cena no reservado no Vilas Bello de Santiago de Compostela. Pois ali algo pasou que mudou ese tipo de decisións. Viñan con mandato, digamos. Viñan con mandato, claro, de Madrid. Pero nesa reunión que estaba Fraga. Fraga, Rajoy e Romai Becaría, sí. Efectivamente, sí. E os seus choferes que estaban na porta, vamos, esperando por eles, básicamente. Mira unha cosa, Rafa, outro día tamén te escoite que dixes que o tema este, crisis do Prestige, que acabara coa vida do teu pai, en que te refires, en que sentido? Bueno, non dixe directamente a crise do Prestige, senón que todo o que lle pasou como consecuencia do seu cese de emisión, por así decirlo, eu creo que o levou moi dentro, que o somatizou, e que isto incluso no primeiro momento provocou un infarto de miocardio que foi collido a tempo e posteriormente pois seguro que somatizou hasta complicar saúde e chegar a súa morte. Esa miña impresión, esa impresión de xente que sabe destas cousas, non estou falando de vudú ni cousas semellantes, senón que a somatización dos problemas internos pois que pode levar a este tipo de cuestións, eu creo que os seus últimos anos de vida, a dor que lle supuxo todo iso, pois levou-no a morte física. Eso, teño que ser sincero, é o que penso. E responsabilizas alguén por iso? É que eu non responsabilizo en clave política diso, porque eu sei que... Eu non estou poñendo a Xosé Cuña como un herói, é dicir, Xosé Cuña era un político de primeirísimo nivel en Galicia, lóxicamente para chegar a ese primeirísimo nivel sempre deixas cadáveres polo camiño. Lóxicamente era unha persoa con inimigos moi poderosos, é parte do xogo político. Agora sí, as causas públicas para o seu cese de dimisión, como digo eu, foron absolutamente injustas e basadas en mentiras. Eso foi o que a mí non me gusta, e por iso eu teño que defender, perdón que falen estes termos, a súa honra, por decir que pola causa que os medios de comunicación publicaron de que fora cesado, todos sabíamos que non fora esa causa realmente, porque non existía, basada en unha mentira, repito. Me refiro, perdona, a última cuestión relacionada con isto. Insisto con este tema porque... hai dúas cuestións que non entendo desa dimisión, de cese, que foi un cese, para min, clarísimo, e é, primeiro, por que Xosé Cuña non deu a batalla,
decir, porque tiña a posibilidad de dar a batalla e non a deu. Hoxe en día, quen é do sector de birrete, quen é o sector da boina? Non existe sector. Non existe. Aí vou, sí, aí vou, e precisamente por iso, porque non se deu a batalla. E despois a segunda cuestión é, hai varias pezas, varias persoas que para mí son fundamentais, é dicir, nesa engranaxe, é dicir, xente que foi colaboradora do teu pai, moi colaboradora, xente que era, digamos, moi afín do teu pai e que na altura virou absolutamente, absolutamente, completamente, é dicir, se pode dicir que son traidores, quero que me fales deses traidores. Mira, eu, bueno, ti sabes que estás todos os días o tanto da actualidade política en Galicia, que a política é como é a galega máis especialmente. E, lóxicamente, os partidos pois, son estruturas, son organigramas de poder. É moi complicado enfrontarse a unha estrutura dun partido e máis unha estrutura como o do Partido Popular. Meu pai presentouse ao famoso Congreso de Sucesión de Fraga, que iban 4 candidatos, e a propia estrutura do partido foi precisamente contra él, ¿no? con moitísimas cousas, incluso chegando a ameazar con... Pues, con cuestións como, por exemplo, ir a polas empresas familiares e iso se cuña segue adiante co seu objetivo político. Estou falando de ameazas graves, non? El decidiu presentarse... Estas ameazas e estes comentarios sempre veñen do mesmo entorno? Sí, bueno, non directamente de persoeiros políticos, pero sí de poderes fácticos que ti sabes que están en connivencia con eses persoeiros políticos e que sempre veñen de Madrid, non? O sea, non estou dicindo nada novo, non? Non sei se... Sí, no, simplemente que hai nomes, me gustaría simplemente que hai nomes e persoas que para min son fundamentales. É que eu non perdería moito tempo nos nomes, pero eu si diría que había un grupo de persoas encabezadas por Xosé Cuña que querían estar á altura das circunstancias o que demandaban ese momento o povo galego, e outro grupo de persoas encabezadas por Mariano Rajoy, Romai Becaría, Álvarez Cascos ou Aznar, que estiveron en contra dos intereses deste país, ¿no? Eu creo que esa é a división que ten que ser en este caso, ¿no? Ti queres nomes máis concretos da política galega? Te pregunto, Xesús Palmou, por exemplo, te pregunto, o que ainda é hoxe presidente da Diputación de Pontevedra? Bueno, eu creo que o presidente da Diputación de Pontevedra é un mediocre político absolutamente irrelevante, polo tanto non vou a perder un só segundo, e digamos que con Xesús Palmou eu tive as miñas conversas privadas nas que él me explicou o que me explicou e non teño por que creer o contrario do que me contou. Vou deixar aí. Pero é certo que Palmou sustitúe, non? Ocupa o seu espazo. O que ocupou o seu espazo enviado por Madrid, que está un pouco a marxe desta liorta, é o actual presidente da Xunta, que cando entra en xogo na política galega. Feijóo entra como conselleiro de política territorial. Sí, pero non, Xosé Cuña xa non estaba nese momento na Secretaría Xeral do Partido Popular, xa fora sustituído por Xesús Palmou, digamos, pero facían equipos dous, é dicir, foi unha transición ordenada perfectísimamente entre os dous. Eran, de feito, estudiaron xuntos, eran íntimos amigos, non? Como lle senta ver a Feijóo agora mesmo facendo de voceiro do Estado español cando veu sustituir, como vostede vendía agora, a seu pai na consellaría e seu pai pretendía rachar esa dependencia? Bueno, eu, por exemplo, a miña relación persoal sempre digo con o presidente da Xunta é máis que correcta, é boa, non é de amistade, pero é moi, moi afable, teño que recoñecelo, pero eu non lle podo votar en cara a Feijóo todo o que pasou en aquel momento. Feijóo era simplemente unha peza de Madrid coherente, sempre, digamos, pois que da súa amistade con Mariano Rajoy, sobre todo co seu pai político, que é Romai Becaré, e a min a xente coherente, como é o caso tamén unha persoa que teño unha excelente relación con Mariano Pastor, eu respeto a xente coherente coa súa trayectoria. O que xa non me gusta tanto é a xente que vai traicionando e cambiando en función dos intereses de cada momento, ¿no? Eso é o que a mí non me gusta. Por lo tanto, en ese papel, respeto a Feijóo tendo en conta que ele é un españolista, non é un galeguista, ele está ao fronte dun partido que non seus estatutos de que é un partido galeguista, eso é unha falacia a día de hoxe, pero eu marchei dese partido, entre outras cousas, porque non comulgaba co novo xeito de entender a política dependente das políticas de Madrid, non? Estou en outros parámetros ideolóxico-vitais. Sí que é certo que o cesamento do seu pai foi o que catapultou a Feijóo, o que troixo de volta e o que ya chantado terreno. Pero eu creo que non se lle pode votar, repito, a culpa a Feijóo, senón aos seus padriños políticos. A culpa entre aspas. Estamos falando de política, por iso digo. Xurxo. No, simplemente, quedan galeguistas no Partido Popular? Eu creo que non.
é evidente, se quedan galeguistas son traidores a súa idea con respecto a Galicia, polo tanto, creo que serían doblemente culpables. Non? E aldea... Cando digo ningún, é ningún, claro. E o núcleo de Ourense, con bueno, Baltar a cabeza? Os resistentes de Baltar son baltaristas, galeguismo é outra cousa, claro. Vamos, que non queda nin rastro de galeguismo no seno PP. Eu creo que non. Bueno, eu creo que non, vou a ser... Enlazando con isto, entón. Aseguro que non, vamos. Enlazando con isto, non cree necesario un partido de centro-dereita, entón, que se presente como tal e que poda competir nese terreno co Partido Popular, visto que o Partido Popular hoxe non ten galeguistas, pero desde unha perspectiva galeguista, claro, non españolista. Hai o compromiso por Galicia, non? É que eu, bueno, eso non me, claro, non me toca a mí, pero eu agora son dirigente. Analizando unha cuestión e a outra, visto que hoxe o Partido Popular xa non recolle ese galeguismo de centro-dereita, non é necesario unha forza política. Eu te recordo moitas veces co actual, porque coñecémonos dende moi novos, co actual secretario xeral do Partido Popular, Alfonso Rueda, eu sempre lle decía que os votos que lle deron as maiorías absolutas ao Partido Popular no pasado, xa menos agora, eran ese plus, precisamente, eran votos galeguistas. Non? Eu non sei se fai falta un partido... E como analiza él, por curiosidade, Non, él non me decía que non, pero é moi típico de xente como Alfonso Rueda de decir que sí e logo facer o que lle dá a gana, non? Pero bueno, ainda que a mí sempre me recoñeceu que é certo, pero eso é estadística pura, é decir, non é que o inventei, eso está máis que estudiado neste país, non? Como que me decías dun partido de centro-dereita, pois eu creo que non necesariamente. Eu, por exemplo, estou na Executiva Nacional, como sabes, dun partido que se declara socialdemócrata e galeguista, polo tanto, móvese máis no eixo da esquerda que no eixo da dereita, ainda que sí, temos xente que ven do Partido Popular e de outros partidos nacionalistas que se poden considerar centro-dereita. Pero os nosos... moita xente de máis Galicia, pero nos estatutos... Unha posición máis centrista, en todo caso, que poda recoller... O que pasa é que estás falando con unha persoa que cree que o centro en política non existe, non? Entón, eu teño complicado contestarche esa pregunta porque creo que o centro non existe. Eu creo que existe a dereita e que existe a esquerda. O centro non o teño moi claro esa idea, non? Dixetas antes que non confiabas en que o teu pai fose herdeiro de Fraga. Que estaba seguro de que non ia ser. De que non ia ser, male a ser o herdeiro natural. Explica un pouco esa idea. Pois eu creo que dende o ano 89, cando asumiu o poder Manuel Fraga o seu equipo, pois con aquela mítica campaña de Galego como a ti, eu creo que en sí entenderon moi ben o que era este país en este momento, non? É que, lóxicamente, había un grupo de xente que, pola súa formación e pola súa sensibilidade, comprende mellor o que este país, non, como sempre decimos, só os señoritos de cidade, sino a xente do rural, a xente que está todos os días a pé de obra, e non só os que sempre digo que están nos despachos enmoquetados, é unha persoa que entendía moi ben ese concepto de política, que algúns poden confundila coa política caciquil ou clientelar, que eu creo que era un poquinho máis complicado. No caso de Xosé Cuíña, que non era tan elemental ese análise, tiñan, dende un punto de vista sociolóxico de votante medio do Partido Popular, pois sería máis lóxico que fose xente como Xosé Cuíña que un paracaidista de Madrid, non? Pero, lóxicamente, a estrutura do partido que fixo foi traer aquí a un paracaidista, porlle todos os medios a súa disposición para que pudese chegar a presidente da Xunta, e como a socioloxía en Galicia é tan curiosa, chegou a presidente da Xunta. Cando eu creo que ten moi pouco que ver co que o cidadán medio en este país. Sin embargo, o discurso que utiliza o actual Partido Popular, o actual presidente, a súa cúpula, dirigentes, son xente de pueblo, non? As famosas orixes nos peares, bueno, eso Feijó, a Rueda non escoitei, Luzán... Rueda de Pontevedra capital, pero eu creo que tipo de ser físicamente de pueblo, pero o pueblo, o povo, non pasar precisamente por ti, son cousas diferentes. Unha cuestión relacionada con esta, se insiste precisamente que o sector galeguista, ou este sector paracaidista de Madrid, achacaba o sector galeguista do PP, que eran, bueno, pues era o sector caciquil do Partido Popular, mantiña, digamos, estruturas caciquil, precisamente unha das ideas de Madrid era reventar ese entramado caciquil e instaurar as novas normas que por aquel entón daba o presidente Aznar, non? Pois mira, vouche ser doblemente sincero, dende a perspectiva dos meus 41 anos e o meu coñecemento mellor ou peor do que a política galega de antes e de agora. Eu creo que o sector da boina en aquel momento era un sector efectivamente caciquil.
baseábase en políticas caciquís e clientelares. Non vou falar isto de caciques bons ou caciques malos, pero eu creo que se realmente alguén, un grupo de dirigentes foi pésimo para esta terra, nocivo para esta terra, foron precisamente os señoritos de Madrid, os paracaidistas de Madrid. Os caciques aquí entendían a Galicia, tiñan a súa concepción de Galicia, que eu, por certo, non comparto. Eu creo que Xosé Cuña non era un cacique, pero decir que Paco Cacharro ou que Baltar, cos seus conceptos de política, non eran caciques, sería mentir. Xosé Cuña non era cacique. Eu creo que a súa concepción da política non era caciquil, pero sí estaban con nivencia con xente que sí que era cacique. Polo tanto, era corresponsable desa situación, eu quero ser sincero tamén. E onde estaría Xosé Cuña? Onde estaría situado políticamente? Pois o mellor en compromiso por Galicia. Non, bueno, era non o sei, esa era a resposta fácil, pero eu... sempre dicen que tiña con Manuel Fraga unha relación paterno-filial que ativo até o último día, que eu nunca entendín e que a mí me fixo prometer que mentre Fraga vivise que non ia deixar o Partido Popular e así o fixen. Non o sei, eu sei que había importantes empresarios en aquel momento dispostos a poñer moitos cartos para montar ese partido ao que ti antes facías referencia un pouco no espectro da dereita galeguista, máis galeguista que nacionalista, para aqueles que fan diferenciación entre eses conceptos, que eu creo que é o mesmo, se o explicamos ben. Uh-huh. Pero si estamos falando dun punto de vista superficial, pois si, un remake de coalición galega. Non? Si, había xente disposta a poñer moitos cartos, pero el tivo fidelidade, repito, paterno filial a Manuel Fraga o último día. E repito por segunda vez, eu nunca o entendi. Ahora que comentou o de Fraga, non se sentiu traicionado por Fraga? Pois absolutamente. Porque Fraga, inda que estuvera nunha posición de debilidade, non deixaba de ser o presidente da Xunta. Bueno, Fraga en aquel momento estaba absolutamente débil. Iso demostrou no coas súas accións. Na miña casa cenando un día, recoñeceu claramente que fora insusto con Xosé Cuña, que foi cando retomaron un pouco a súa relación. Sí, sí. Fraga recoñeceu. Sí, sí, cenando na miña casa, que fora insusto, que as presións foran tan grandes en aquel momento que non quedara máis remedio que facelo. É como cando te bota teu pai da casa, non? Pois eu creo que meu pai tivo un pouco esa sensación, esa dor, porque el tivo, despois de seu pai, o meu avó Luis, o mítico muñeiro de Lalín, pois tivo a Manuel Fraga como seu referente, non só político, senón persoal. Eu creo que máis persoal que político, non? Porque el, aquí pode soar un pouco raro, pero eu sempre o había enfrascado na lectura de xente como Castelao ou Bóveda, e sobre todo Risco, co súa componente religiosa, non? Máis que Manuel Fraga. Pero bueno, eso é outra historia que podemos contar outro día, se queredes. Pois sí. E nesa famosa cena con Fraga, non lle contou que pasara realmente? Por que ceder a esas presións e quen estaba detrás de iso? Eu creo que é unha cuestión de... No, non sabemos... Digo, porque calquera persona necesitaba unhas explicacións para perdonar a outra nunha circunstancia deses. Eu lembro aquel momento perfectamente, a min chamaronme un amigo xornalista de Madrid dicéndome que había moito nerviosismo co tema aquel famoso que era mentira dos traxes. Eu comentei ao meu pai, ademais. Despois supemos quen fabricou o dosier ad hoc. Donde o levaron? Quen o levou? Cal era o objetivo e quen dera a orde. Entón, tiñamos todos os elementos en riba da mesa e, lóxicamente, se Manuel Fraga en aquel momento recoñecera a injustiza, eu creo que era porque valoraba todo este coñecemento que estou dicendo agora mesmo. E quen fora? O responsable último foi Aznar, o que tomou a decisión foi Aznar. Non? E despois tivo os comisarios políticos, o señor Romai Becaria e o actual presidente do goberno español. Que son os que mandan, non? Que son os que mandan. En a queixa do Prestige estamos vendo... Sí, pero xente... esos son de Madrid e os de aquí, sí. Insisto, os de aquí... Os de aquí eran, eu os considero meros floreiros. Por exemplo, Cuco Fernández de Mesa, o actual director xeral da Guardia Civil, pois era un señor moi elegante, moi repeinado, pero dun punto de vista político, un floreiro posto por Madrid. Os demais non tiñan ningún tipo de relevancia, e aquí os que cortaban o bacallao, por así decirlo, era o señor Romai Becaria e o actual presidente do goberno. Foron os que triunfaron e aproveitaron esta crise para facer unha limpa política en Galicia, e o tempo demostra que lle saliu ben. Antes de encetar o debate, dixo vostede que iba a ser sincero e está sendo parece sincero. Que sí, non? Parece bueno. Que sí. Imagino que todas estas reflexións que está colocando arriba da mesa non veñen de agora, non? Imagino claro. Que nesas ceas que había na súa casa, vostede manexa moita máis información da que... Sí. Por que continua no PP? Por que non marchou? Pediulle alguén que quedase? Sí, vos xa lle dixen que... Dix a Xosé Cuña ou dix a mí? Non, vostede. Non, que acabo de contar que a mí meu pai fixo me prometer, porque, vamos, hai moitísimos anos que non tiña nada que ver ideolóxicamente co Partido Popular,
popular que ata que morrese Manuel Fraga que eu tiña que respetar e seguir militando. Eu, como sabedes, sobre todo Xurxo, porque colaboro con ela hai tempo, eu levo 8 ou 9 anos escribindo en prensa, en diferentes radios, televisións, e sendo militante do Partido Popular era moi crítico coas políticas do Partido Popular, e teño que decir que, a pesar disso, sempre me respetaron. Teño que ser sincero, nunca ninguén me chamou a orden ni me dixo nada si me intentaron decir, oye, que queres, non? Porque eu sempre me comentaban unha frase do actual presidente do goberno español cando lle dicían que eu estaba sendo moi crítico, e a frase parece ser de Mariano Rajoy, se me contaron, oye, el hijo de Pepe exactamente que quere. Pois o fillo de Pepe non quería absolutamente nada e tan pronto tive oportunidade de o Partido Popular e foi unha forza, a crear unha forza moi modesta e espero con moito futuro como é compromiso por Galicia. Non? Sigues tendo amigos, non, Pepe? Moitos. Sí. Uh-huh. E inimigos? Espero que tamén. Porque un home tamén se mide pola categoría dos seus inimigos, non? Claro. Espero que sí. Quen sabe os nomes deles? Sí, e ti tamén. Bueno, pois contádenos algo, porque estades aquí. Espero que ese, por exemplo, do que estamos falando os dous, que siga montando por aí adiante, non sei como moitos campos de erva artificial, por exemplo. Pero de quen estamos falando? Sí. Porque nin o presentador se está enterando aquí, o que está pasando. Que o diga o director do meu xornal. Bueno, en fin, a ver, Xurxo. Un que fai moitos campos de ervas artificiales na Diputación de Pontevedra, pois... Pois o Laiún. En fin. Bueno, unha cuestión máis pola vosa banda. Aproveitade que hoxe está sincero, ¿eh? Algún edificio, joder. Bueno, unha cuestión simplemente. E agora xa máis no plano político. Deixas o Partido Popular, non te sentes identificado nel, recalas en Compromiso por Galicia. Que esperas de Compromiso por Galicia? Obviamente, nas pasadas autonómicas, os resultados non son nada bons. Sí, levamos moi pouco tempo como formación, sabíamos só que nos enfrontábamos, evidentemente. Eu aspiro que sexa unha forza na que se sinta representado moitísimos galegos. Eu non vou a falar de transversabilidade cando somos un partido socialdemócrata, non? Pero sí ten que ser unha forza na que moitos galegos se sintan identificados, que poidan concordar con nós, noso concepto do que ten que ser a Galicia do futuro, sen ningún tipo de sectarismo, e ser unha forza sobre todo amable, constructiva e propositiva para o país. Non queremos... Sí. No, digo, pero nestas sí. Dúas cuestións, para ser xa máis explícito, con que tedes pensado valorades presentarvos nas europeas? Primeiro punto. Bueno, tenemos unha convención, ainda non temos a data, este sábado temos Consello Político Nacional, decidiremos a data, probablemente será a mediados de Nadal ou na segunda quincena de xanero, non sabemos, na que a nosa militancia decidirá con quen imos coaligados. Personalmente, Rafa Cuña, por quen aposta? Por Rafa un polo, Cuña, por un polo bueno, nacionalista, catalán, galego, vasco ou por un outro polo? Eu como membro da Executiva Nacional teño que decir que fomos idearios da proposta de candidatura cívica para ir con a Nova e co BNG, que non foi posible ao final. Hai a posibilidade de ir co Partido Nacionalista Vasco, cuestión que a mí personalmente me gusta, pero a min o que se me gustaría sería unha gran fronte de partidos nacionalistas galegos, que eu creo que polo egoísmo desacerbado de algunhas forzas, en este caso dirixentes da Nova, que preferían pactar con forzas como a Izquierda Unida en este caso, non vai a ser posible. Non? Nos co BNG non teñamos ningún problema, estamos falando en parámetros moi similares, pero a Nova, pois, parece que prioriza exitimamente ir con Izquierda Unida, nos non estamos por esa labura. Pero entón, o Compromiso por Galicia decidirán votando as nosas bases. Identifícase máis entón coas alianzas do Bloque? Ou... Eu creo que non teño que entrar en esa valoración, porque eu volvo a decir que son membro executiva dun partido, teño que simplemente dedicarme ao meu partido. E que opcións hai en riba da mesa de cara á decisión da militancia? Pois eu creo que basicamente a de ir co PNV, pero todos estamos esperando un pouco os movimentos de Esquerra Republicana de Cataluña, que en función de iso moverase todo o tabuleiro político, pero iremolo vendo. A mí gustaríame que ata o último momento fose posible unha gran fronte de partidos nacionalistas galegos, pero creo que todos sabemos do que estamos falando, non? Eu cando estive en conversas con eles precisamente, tanto con BNG como a Nova, eu dicíalle que non me gustaba moito perder o tempo que estábamos facendo en este tipo de reunións sen ganando a xente. E os dous bandos me decían que non, que estaban dispostos a negociar, que querían exactamente o mesmo que nós, pero ti que tes un pouco de experiencia xa na política galega, sabe de que pe coxeamos todos. A culpa non é dun partido en concreto, a culpa, sen dúbida, de todos. Non? Ou de persoas concretas. Ou de persoas concretas, sí. Que manexan informacións que non todos
No, a mellor manexan menos informacións das que realmente pensan que manexan. Ese a mellor é o problema tamén, ¿no? Bueno. Pois, se non hai ninguna cousinha máis por esta banda... Se vai presentar o Concello de Lalín, hombre. Bueno, esperemos que sí, non? Eu teño que decir que non está, non está, como diría aquel, na miña axenda, pero que en política nunca podes dicir... Pode pasar de todo, nunca, ¿no?, podes dicir que non, porque sería absurdo, pero, dende logo, non está, en principio, na miña axenda, senón traballar humildemente para que Compromiso por Galicia se vaya consolidando e que sexa unha forza algún día de referencia neste país, non? As municipais serán unha boa... Sí, pero non sempre partimos dende o minuto un con ese obxectivo. O noso grande obxectivo son as municipais e sempre... Ano e medio, eh? E sempre o foron, sí. Ano e medio en política moi pouco e moito tamén, as dúas cousas. Bueno, pois nada, xa estaremos atentos tamén a esos procesos. Agradecerche que estiveras hoxe aquí. Gracias a vos. É a terceira vez que estás. Sí. Non me reclamarás cobrar, non? Non, xa che dixen antes que teña que empezar a cobrar, pero estuvo moi a gusto aquí. Bueno, neso andamos escasos, Rafa. Moitas gracias. Nada, vos. Bueno, pois isto foi o que deu de sí a entrevista con Rafa Cuíña, e agora imos cunha sección habitual con Víctor Giadás no control de redes. Todos os fixeron cando deixe de xogar a fútbol. Bueno, pois xa estamos con Víctor Xiadás. Solo tiñamos 32 segundos para cambiar, creo que fixemos bastante ben. Boas noites, Víctor. Boas noites. Que nos traes hoxe? Bueno, pois vamos a seguir falando do tema de hoxe, da catástrofe do Prestixe e da sentencia. E empezo cun chío de Xavier, Fraiquín Javier, chamas exactamente. Como se chama? Arroba... Arroba Fraiquín Javier. E di que estos del brazo en alto protestaban contra la sentencia del Tribunal de Estrasburgo de Derechos Humanos, a ver se protestan igual contra la sentencia del Prestige, por coherencia, nada más. Non sei que opinan aquí as tertulianas sobre si é tan dramático... que esta xente non levanta, o sea, que esta xente que levanta o brazo non protesto, ou si é mellor que fiquen en silencio e non digan nada. Eu creo que xa estuve un antes aquí, sí. Foron meridianamente claros respecto a iso, non? Ao principio que... celebraron a sentencia e agora queren recurrir, pero para cobrar, non? Que é un pouco a preguntinha, sí, que facías, sí, ti, sí, tamén. Non, a cuestión, pero a cuestión é... Claro, como se vai a cobrar, quen vai a cobrar, cando e se realmente van a cobrar, ¿no? E esa pregunta mío que eu xa respondo, non vai a haber cartos. Tú cando falas de brazos en alto, venme á cabeza un sindicato que tamén catapultou a catástrofe do Prestige, que foi Manos Limpias, mas mellor que fiquen caladiñas, ¿no? A mí o que sempre me sorprendeu que lle chamen sindicato, sí, ¿no? A Manos Limpias, por favor. Que son todos moi sindicados, non? Solo se... Claro. Nunca escoite unha folga de Manos Limpias, solo se escoita pois unha xente, un recurso... Bueno, por seguir o tema que acabamos de deixar, que trae un chío de Xavier Alcalá que fala sobre Pepe Cuíña, que di que o único político que pagou caro o desastre do Prestige se cadra coa vida, que Rafa ainda non o dixo, pero outro día en Ove Televisión che que falou disso, foi Pepe Cuíña. Levou moito segredo á cova. Falou diso. De feito, Xurxo comentoulle a ver como era iso e bueno, máis ou menos explicou. Bueno, estarías aí revisando os últimos chíos. Estaba revisando algún dato estúpido. Como dos 59 campos de arba artificial de Louzán. Exactamente, para 56 concellos, exactamente. Un gran labor de Louzán para a Diputación de Pontevedra, sen dúbida. E sigo con algún outro chío de Galicia Enfurecida, exactamente, de aquí, que di que, gracias ao Prestige, os novos gobernos de España e Galicia encargáronse de que nunca máis volvese a acontecer algo así. Ai non, que digo? E o goberno de España e o Galiza están aquí. Non sei que opinan as tertulianas, se son tantas as responsabilidades de Galicia e de España, ou se... Se fan responsabilidades de outra xente. Xa dixo o presidente deste país, non? Que responsabilidades políticas non existiron, como nunca existiron, ni o tribunal dixo que existiran, non? E xa quedou toda campante. Feito, esa non vai recurrir. É máis, iso do Prestige que
Exactamente. Que foi? Pasou algo aquí? Claro. Bueno, ele leva unha camiseta que non sei coste, será iso, non? Así moi chamativa e tal. Unha empresa que traballaba para BNG, non sei que, un enramado oscuro que... Bueno, algún día nos contarás que tes co das camisolas, que vexo que vas cambiando e sempre hai algo aí que sale. Sigo con algún outro chío, que este de Ricardo Iglesias, Richik74, que comenta un feito que para min non pasou por alto, que foi que a sentencia o prestixe les en galego. E que el catetismo español non tiene límites dando a sentencia del prestixe en galego. E tamén teño outro, que de Bonasera, que di que llamadme antigo, pero la sentencia sobre el naufragio del prestige se lea en gallego, me parece una paletada, aunque se entiende. O curioso foi que se fixase noticia diso, non? Que un xuiz galego dun tribunal galego sobre uns feitos acontecidos na Galiza falase na nosa lingua, máis para resolver a favor do Estado español. Sí, resulta que son uns paletos. Mira que non había noticia pero ese día. Pero se entiende. Sí. Para destacar. Paletos nos queren facer el escoan con esta sentencia, eso sí. Traigo un chío de Carlos de Rueda, que fala sobre unha cousa que hai que ter en conta, que di el que los voluntarios que foron a limpiar las playas gallegas en el Prestige se quejan ahora de que los habitantes de la zona volvieron a votar el PP. Non sei se é certo, había algún chío máis polas redes sociais que non... Bueno, nas municipais, sí que é certo que en algún concello pues, no, ver, o PP recuncara, non? No, a ver, na altura sí, era sí. Moitísimo. Hoxendía... Sobre todo na zona da Costa da Morte... Sí, pero hoxendía... O panorama volve a ser igual. Claro. Moitos dos concellos afectados están gobernados polo Partido Popular. Pois eu insistía eu antes que é moi indicativo, non? Do que pasou e de como estamos agora. Non? E sí que é certo que as voluntarias que viñan de fora non se queixan agora, queixabanse xa daquela e non o comprendían. Non comprendían como despois diso, que tiñan unhas responsabilidades claras, volvía a arrasar o PP na selección. Creo que incluso un día no debate deberíamos de... Porque algo que sempre moitas veces se fala, non? Por que o PP, pois neste ámbito, volve a recuncar cando fixo non sei que, non? E sempre estamos vendo como isto pasa en diferentes ámbitos, non? Se cada algún día... Sigo con outro chío de Xan, que di que fragadou a medalla de ouro de Galiza a Casco Seloyola, prestíes mediante, raro é que Feijó non lle deu aos responsables da seguridade do tren. Non sei exactamente se... Pois, certos paralelismos, non? Algúnas cuestións, nesto de Angrois. Sí, sí. O bueno, como vedes? É diferente. Dizer, a traxedia de Angrois, hai un componente político que ten que ver con infraestructuras que hai que analizar, pero non foi, por lo menos para mí, non ten nada que ver coa desastre organizativo a nivel político que foi o Prestige, non? É dicir, en Angrois estamos falando unhas vías férreas que poden... Pero sin isto das responsabilidades... Sí, non, as responsabilidades, insisto, volvemos ao tema judicial que todos fora, non hai ningún xa imputado, é dicir, e o mesmo pasa co tema do Prestige, que non existen responsabilidades políticas. Pero digo, me refiro ao feito, dicir, o que é o accidente, o accidente do Prestige ou o accidente de Angrois. Digamos, a responsabilidade política é moi diferente no meu punto de vista dunha que da outra. Insisto, non nos compararía. Tendo responsabilidade, e insisto, a DIF nese tema, non compararía a responsabilidade tremenda que tivo o goberno central e mesmo galego no Prestige co tema do accidente. Eu si as compararía, e de feito a... De momento, o Estado español volve a ficar exento de responsabilidades. E máis, eu si fose a condutora do Albia que se esnafrou en Angrois, e vira as barbas de manguras cortar, poría as miñas a remollar. Traio algún chío máis sobre un tema que tamén que ten algo que ver co Prestige, pero xa non tanto, que é o tartazo a Yolanda Barcina co tema do tren de alta velocidade. Un chío de Aitor Hernández que di que un día máis la justicia vuelve a fallarnos. Nos tartazos son unha corrupta, supone maior cárcel que el Prestige. Vergüenza de país. Xa, mira, xa o di... Bueno, e outro día... Explícase, profesor. A famosa rapaza que por tocar o piano lle queren meter 7 anos. Que país vivimos, home? En que país vivimos? Que salen os coitados presos e os ricachóns fora, non? Supón máis cárcere que o Prestige, supón máis cárcere que
que os que votou Galindo no, na cadea despois de asasinar e torturar a la Seizábala, por exemplo. Pois sí. É así. E remato cun chío de Ramón Mercader, bonito nome, que di que el cutis de Yolanda Barsina é molt més important que todo el litoral de Galicia, on vas parar, o sea, onde vas parar exactamente. Que toquen a Barsina, é moito máis grave que contamine as nosas costas. ¿No? A de Galiza e a de Euskadi, a de Cantabria, porque chegou chapapote a moitas outras partes e non ficou só aquí. Bueno, Víctor, pois con isto rematamos. Por hoxe. Moi boa noite, esta semana que vem. Boa noite, obrigada. Betty, que tal os treo? Ben. Estabas aí toda nerviosa, me dices, estabas toda nerviosa. Moi nerviosa, ainda sigo. Xa te pasou? Non, sigo, sigo. Pois agora xa pasou, agora xa pasou. Sigo, sigo. Bueno. Manteño xa para a vindeira ocasión se hai. Claro que sí. Para que tes a porta aberta, igual que Xurxo Salgado. Pois nada, aquí miremos cando sea necesario. Bueno, pois moi boa noite. E a vos, pois, como sempre, a semana que ven, os martes, ás 10:25, cando somos puntuais. Hoxe comezamos un poquinho tarde e tínhamos algún problema, pero ás 10:25, próximo martes, aquí no debate, con máis temas, máis información e máis opinións. Moi boa noite.